García Vidal é profesor de Xeografía e Historia e investigador. El forma parte do grupo de investigadores que puxeron en marcha os estudos sobre a historia de Noia para darlle a condición de Portus Apostoli a vila, a partir do ano 1168. Moi bo día, benvido ao Instituto. Gracias. Bueno, hai numerosas investigacións e documentos históricos que nos falan de que dende a Idade Media as vilas de Muros e Noia eran grandes centros receptores de peregrinos que viñan do norte de Europa a través do mar polo chamado Camiño Inglés. Por que despois de todos estes acontecementos non aparecen estas vilas nos mapas de promoción do Camiño que edita a Xunta de Galicia? Bueno, é un pouco difícil de darche unha explicación así razonable, pero vamos a ver. Cando se pon en marcha este tema do Xacobeo en plan máis turístico, como pode ser a partir do ano santo de 1993, pois entón a Xunta, eu creo que con bo criterio ao principio, ela elixiu os camiños principais de peregrinación, pois o camiño francés, o camiño inglés e tal. E a partir de aí, o que pasa que foi tal o éxito de aquel ano santo que a partir de aí, pois entonces empezáronse a engadir outros camiños. E, paradóxicamente, Noia non entrou nesa nova rede de camiños. Por qué? Pois porque seguramente pois non tuvo influencia política, porque a decisión en definitiva era política, porque a documentación que tiña Noia sobre a ruta de peregrinación era importante, polo tanto non tivo Noia suficiente capacidade de presión e polo tanto non apareceu despois nos mapas. E agora, como hai tantos xa camiños, eu creo que a Xunta pois non quere máis e por ese motivo seguramente pois, se resiste a que non apareza nos mapas. Que importancia tivo o enclave xeográfico da vila de Noia para a súa aparición e o seu posterior desenvolvemento? Bueno, pois moi importante o momento en que nace oficialmente a vila de Noia, porque o rei Fernando II a carta pobre do ano 1168 e é a segunda carta pobre que dá. A primeira foi a Padrón, 1164, que era o principal Portus Apostoli por aquel momento, e o segundo foi Noia. E Noia seguramente por a situación estratégica donde vai a levantarse o emprazamento tivo bastante éxito, se desenvolveu con bastante rapidez e se converteu nun porto pesqueiro moi importante. Por tanto, ese lugar estratégico que comunicaba por mar toda a ría e os que viñan de fora e despois había unha conexión con Santiago que aproximadamente era un día de traxecto andando para ir desde Noia a Santiago. Esa conexión Noia a Santiago e estar estratégicamente colocada na costa, no interior da ría, pois lle daba unha situación de privilexio para que despois tuvera un desenvolvemento económico importante, non? Bueno, antes de existir Noia como unha vila mariñeira, como se dá na actualidade, parece ser que xa viñan aquí peregrinos e xente procedente do norte de Europa. Por que elixían esta vila de Noia e cara onde se dirixían a partir de aquí? Bueno, pois a peregrinación sempre estivo moi unida ao comercio. Entón, antes da aparición oficial das vilas, que se crean polo rei, é dicir, antes de 1168, aquí xa había algún tipo de tráfico comercial. Todos os peregrinos aproveitaban ese tráfico para facer tamén a peregrinación. Por que Noia colle importancia? Pois seguramente porque Padrón cobraba impostos nas torres do oeste e os barcos, para evitar os impostos, empezaron a atracar un pouco na ría de máis ao norte e ademais, por outra razón, de facilidade de navegación. Era moito máis fácil atracar na ría de Muros e Noia que facelo nunha ría como a ría de Arousa, no fondo onde está Padrón. E posiblemente ese motivo pois puxo en valor a vila de Noia, non? Bueno, hai un suposto encontro do sepulcro do apóstolo Santiago a finais do século XII. Como influe este feito na aparición e formación de novos poboados, tanto nas rías de Noia como de Muros? Pois vamos a ver. Santiago, a raíz da aparición do apóstolo, se vai convertir nun foco de peregrinación e iso vai convertilo evidentemente nunha localidade importante, é dicir, dunha aldea pasa a ser en poucos anos
unha cidade, un burgo moi importante. Eso significa que ten riqueza, que ten valor, etc. etc. E polo tanto os reis tamén van a intentar que Santiago sexa cada vez máis importante. E como fan? Pois cada vez lle dan máis territorio arredor dese núcleo central onde se vai a erixir a primeira igrexa que vai a ter os restos do apóstolo. Primeiro danlle 3 millas arredor do xacemento, despois outras 3, outro rei, despois outras 3, e esa donación de territorio para que Santiago sexa cada vez máis importante incluso vai chegar aquí a Noia, donde nun momento determinado da historia todo este territorio vai a ser dependente de Santiago de Compostela. Por lo tanto, o feito do descubrimento da tumba de Santiago vai ser fundamental para convertir a Santiago na principal cidade de Galicia en aquel momento, e tamén que todos os territorios arredor dese núcleo importante cobren tamén a súa vez importancia e vayan a ter un desenvolvemento grande, e máis se están ao lado do mar, posto que en aquel momento polo mar podía chegar as mercadorías, os viaxeiros, todo. Ainda así hai que sinalar que Noia non estivo sempre no mesmo lugar nin recibía a mesma denominación. A que se debeu ese cambio de ubicación e de nome da vila? Non, iso é unha interrogante que temos aí os investigadores, porque non sabemos de certo se iso é verdade, que houve un cambio de lugar de emplazamento. Sempre ata agora estamos a decir de que eso en que se basea? Pois porque o rei cando funda Noia di que vai a fundar un novo burgo e porto. Ese novo parece que fai referencia a un que había antes. Entón, se fai referencia a un que había antes porque outros historiadores dixeron que na punta da Barquiña ali había un establecemento inicial, un establecemento pesqueiro, e que o porto da Barquiña era a Noia primitiva. Houve historiadores en Noia que verificaron un pouco esa afirmación, incluso dixeron que ali no seo da Barquiña que se atoparan restos de unha entidade romana. Hai ali tamén un castro anterior aos romanos. Todo facía pensar e fai pensar que pudo haber ali unha entidade primitiva. E hai un ataque pirata musulmán no ano 1115 que destrue a illa da Creva, e tamén decían os historiadores que destruíra ese primitivo poboado. Pudera ser, polo tanto, que se desprazara ese primitivo establecemento pesqueiro a unha zona máis interior e protegida como é o emprazamento actual, e que eso sea a razón de que se fale dun novo burgo e porto. Pero tamén podía ser posible que a entidade primitiva estivese xa ali e que fora unha primitiva vila romana ou un primitivo castro que se aproveitara despois para ser un pequeno establecemento pesqueiro, e que o rei vira que ese establecemento tiña futuro e lle dá unha corte de poboamento para que se convirtise nun burgo, nunha cidade. Referente á Carta Pobra da que nos falabas antes, en que circunstancias se otorgou e por que fala da importancia de restaurar o porto de Compostela? Pois Padrón era o Portus Apostoli I. Ali foi donde chegou na lenda a barca do apóstolo, donde se atou ali, e desde ali se traslada despois o seu corpo ao bosque de Libredón, no que sería a actual Compostela, non? Entón, xa me perdí un pouco. Cal era as circunstancias nas que se outorga esa carta. Exactamente. Entón, Padrón era o principal porto de peregrinación, e o principal porto de comercio, digamos. As dificultades que vai empezar a presentar o porto de Padrón seguramente levan ao rei ao ver que moitas naves non iban a Padrón, sino que desembarcaban en Noe, no que agora é Noe, pero non existía, quedamos, non? Entón empezaron a desembarcar na ría de Muros e Noia. Entón o rei ve unha posibilidade de crear un establecemento propio do rei, que cobrase todos os impostos e todas as cargas que significa o tráfico marítimo, e así o quedaría Padrón para os arcebispos, para Santiago, e Noia quedaría como porto do rei.
esa supoño que sería a idea. O que pasa é que as expresións dos arcebispos deberon ser tan importantes que no mesmo momento en que o rei funda Noia, xa o arcebispo exixe que esa vila se lle ceda a Compostela. E por ese motivo prácticamente non foi unha entidade real, sino que foi arcebispal casi inmediatamente. O rei funda, pero já cede inmediatamente a Compostela. Anos máis tarde, cando o rei vexa a posibilidade de facer outro establecemento que sexa propio e que non comparta os tributos con Compostela, faino. E cando fai? Pois fai uns anos despois fundando a localidade de Muros. Entón, cando funda Muros, Muros é unha entidade de realengo. Noia é unha entidade dos arcebispos, arcebispal. Entón, é aí a diferencia. Tiña unha vila na bocana da ría de realengo, que despois, 13 anos ou 14 anos despois, pasa a poder arcebispal tamén, pero iso dá a prova de que os arcebispos tiñan moito poder e incluso os reis lle pedían que esas vilas foran do arcebispo, non? E non do rei. Sabemos que Padrón era un porto moi importante en Galicia, pero cal foron os motivos de que Noia collera máis auxe aínda na segunda metade do século XII? Pois seguramente que xa fixen referencia, non? Pero seguramente iso, non? Noia é un porto de accesibilidade bastante fácil. A ría de Muros en Noia. A ría de Muros en Noia é unha ría de bastante facilidade no acceso. É verdade que para chegar ao fondo da ría había que sortear algún obstáculo, como por exemplo algunha punta perigosa, algún cabo, a illa da Creba, ou, sobre todo, o máis dificultoso para entrar un barco na vila de Noia é o banco de area de Testado. Pero superadas esas dificultades era un porto bastante accesible, moito máis que Padrón, e sobre todo en circunstancias de vento ou temporal. Era mellor Noia que Padrón. E segundo, tamén o tema da carga impositiva que tiñan as torres do oeste, que fixeron, según outros historiadores, que as embarcacións empezaran a acceder a Compostela polo norte, por a ría de Muros en Noia. Cales son as razóns que explican como o renacemento da vida urbana na fachada da costa de Galicia? Pois o renacemento da vida urbana vai producirse toda ela a partir do século XII, en 1150 pa diante, a metade do século XII, e despois se producen as fundacións. Cal é a razón? Pois a razón fundamental é a desaparición do perigo corsario, do perigo pirático que representaban os vikingos e os musulmáns. E unha terceira razón moi importante é a reactivación do comercio en toda a fachada atlántica. Esa reactivación do comercio, esa irrupción comercial potente, vai a facer que os reis vexan e os señores vexan a costa como un lugar interesante para unha fonte económica de primeira orde e, polo tanto, van empezar a fundar localidades urbanas por toda a Galicia costeira. E aí nace a Galicia das cidades, das vilas, que ata ese momento non existía, era unha Galiza de aldeas, moi rural, non existían apenas localidades importantes, e é a partir da metade do século XII onde a costa vai ser un poderoso motor de urbanización xunto co Camiño de Santiago por terra, o Camiño francés, que tamén vai a facer xurdir cidades e as sedes episcopais. Esas son os tres motores da urbanización en Galicia. A costa como fonte de comercio, 2, o Camiño de Santiago, e 3, as vilas arcebispais. Cales son os principais símbolos de peregrinación que nos podemos encontrar por Noia, pola vila de Noia, pola súa fachada urbana? Noia ten vestigios que nos están a falar, sobre todo o casco histórico, de que a relación Noia-Santiago foi moi intensa e dentro deso a peregrinación. O primeiro, por exemplo, é significativo que unha porta da muralla de Noia, que foi edificada en 1320, esa muralla, unha porta desa muralla monumental de 2 corpos de máis de 7 metros de altura, se chamase Porta da Peregrina. Recibía a todos
os visitantes de Noia por mar, tiñan que entrar por esa porta, e a que a ponte de Noia entraba xusto por ela e che levaba hasta a praza de armas do Tapal. Esa porta da Peregrina tiña unha pequena capeliña dentro, e ali tiña unha virxe, a Virxe da Peregrina, e o camiño que hai desde esa porta hasta a igrexa de San Martiño se chama Rúa da Peregrina, non? E despois tamén dentro da igrexa de San Martiño pois existe unha figura de San Martiño sedente, o báculo, e con todos os elementos de un Santiago importante para que a xente que iba ali a rezar antes de emprender o camiño de peregrinación cara a Santiago, aproximadamente 40 kilómetros que lle levarían unha xornada andando. E antes de despedirse, pois iban ali a unha rúa que se chamaba Rúa dos Cuncheiros, que hoxe se chama Rúa do Escultor Ferreiro ou Carreiriña, chamabanlle Rúa dos Cuncheiros porque ali había talleres dos que fabricaban as cunchas de peregrinos. Ali mercarían a correspondente cuncha, e todos eses son símbolos e son topónimos que fan referencia a ese vínculo, ese vencello entre Noia e Santiago, non só por o tema de que Noia era unha vila arcebispal, pertenecía aos arcebispos, e aquí viñan os arcebispos, tamén tiñan outra cousa que permanece o lugar onde residían, que era o Pazo do Tapal, era dos arcebispos, ali viñan a vivir a pasar temporadas. Tamén as cunchas de peregrinos aparecen en varias edificacións do casco histórico. Nas laudas gremiais aparecen os símbolos de peregrinación, a cuncha, o bastón, a cabaza, e incluso esa cruz que representa a Orden de Santiago dos cabaleiros que defendían a Santiago contra os musulmáns, e etcétera, etcétera. O sea que temos múltiples símbolos de esa unidade Santiago-Noia, pois paseando polas súas rúas, contemplando os seus edificios, etcétera, etcétera. Xa para finalizar, gostaríanos saber dun xeito resumido por que debería de oficializarse o Camiño de Compostela dende a vila de Noia. Bueno, pois así de forma resumida, eu creo que xa na conversa quedou un pouco claro por qué. A importancia de Noia desde o seu nacemento en 1168, o seu vencello, o seu vínculo con Santiago é unha cousa que está máis que documentada. A existencia de peregrinos que iban a ir a Compostela por terra despois de chegar a Noia tamén está documentado, incluso antes da creación do nacemento oficial da vila de Noia. Pues, non fixen mención, pero a expedición de Darmon en 1147, a existencia da pena de naufraxio antes de 1168, o que o rei faga referencia a Noia como Portus Apostoli, que non fixen antes referencia, pero na carta Pobra fala de que Noia será o Portus Apostoli, o novo Portus Apostoli, por tanto, que vai sustituir un pouco a Padrón. Pois todas esas razóns fan injustificable que Noia non estea nos mapas que van a publicitar o Xacobeo de 2021. Non estivo ata agora, pero supoño que no próximo, no 2021, por xustiza, pois debía de estar. Eu creo que hai razóns máis que suficientes, non é nada de chauvinismo, nin pensar que cada un vive na localidade máis importante do mundo, non é nada diso, é un pouco razóns históricas que acabamos un pouco de explicar aquí, as que justificarían que Noia estivese nos camiños de Santiago. E iso por que é importante? Bueno, pois é importante porque nos dá visibilidade, vai a proxectar a imaxe de Noia de Muros, que eu incluo a Noia e a toda a ría nesa proposta, pois dalle visibilidade como localidades que na Idade Media tiveron unha importancia fundamental, xunto con Pontevedra foron as localidades máis importantes hasta o século XVI no tema do comercio marítimo medieval, e polo tanto tamén
é moi favorable para o turismo, para a xente que ven a Santiago, que se achegue ao seu porto e coñecer o mar, o mar da ría de Muros e Noia. Pois todas esas son razóns que farían pois moi necesario que Noia estivese nos mapas do Xacobeo de 2021. Eu agardo, xunto con moita xente, que eso sexa así, porque é unha cuestión de pura xustiza. Pois moitísimas gracias por esta entrevista e ata pronto. Pois moitas gracias a vos. É que sou de xente que traballa. Eu leo a vosa revista, veite xa por o número 5 de Entrepontes, todos os anos a leo pois, con moito interese, e estou encantado de estar participando aquí con vos desta experiencia.